Máis madrugadora que de costume, este luns arrancou a campaña marisqueira en Noia. Preto de 1.600 mariscadores saíron ao mar nesta primeira xornada, na que, a pesar das poucas expectativas con que partían, constataron o bo estado dos bancos. A lonxa de Testal retoma a súa actividade nesta apertura da campaña marisqueira. Ainda que as expectativas non eran tan boas como as do pasado ano, os mariscadores están satisfeitos ante a gran presenza de berberecho de segunda. Un poquinho mellor do que pensábamos. Contábamos de ter berberecho de terceira e de cuarta, e bueno, nós metimos algún de bastante de segunda e algo de primeira. Bueno, o berberecho costounos un pouco collelo, pero que ameixa bastante. Si, en principio, para ser o primeiro día non hai queixa, Nós polo menos fixemos 2 cupos. Donde estuve é un tamaño medio. Terceira, algún de segunda, non é malo, Por arriba sí, por arriba hai. Sí. De segunda, terceira. A verdade é que o berberecho é moi bo e notamos que hai algunha ameixa babosa máis que o ano pasado por todo, hai capónica, quizás non hai tanto berberecho como o ano pasado, pero ainda é moi pronto para saber como se vai dar a campaña. Aínda que o tamaño é bo e o marisco está ben cheo, este arranque pouco ten que ver co do pasado ano, cando xa a primeira xornada facía augurar unha campaña de récord, como finalmente foi. O de primeira non hai tanto como o ano pasado, pero bueno, está cheo, é boa calidad e agora vamos a esperar a ver que tal se comportan os compradores e o mercado. Que hai menos que o ano pasado, o rastro ven con menos cantidad, pero ben marisco. A campaña arranca ben, pero non é un ano de escaso, non é como o ano pasado. Non é o mesmo que outros anos, pero eu como é a primeira vez que veño, non sei, pensei que iba a vir máis, a verdad. Menos que o ano pasado hai, Iso se yo digo. Si, bueno, berberecho hai menos. Eu polos compañeiros que viñan máis de abaixo, quizá mellor algunha babosa máis, porque traballamos hora e media, pero berberecho menos, eso xa fijo, Haberá que agardar a ver como evoluciona a actividade nas próximas xornadas, en función da zona na que se traballe e da cotización que alcance o marisco. Tamén se cada as primeiras semanas, non vai durar meses, pero, bueno, é unha alegría que collan máis de segunda, e mañán seguro que, bueno, uns comunican cos outros, e mañán van coller máis segunda que a terceira. Mentres tanto, os mariscadores cruzan os dedos para que a toxina non faga acto de presenza e obrigue a pechar a actividade nos próximos meses.